Un ano máis, os veciños e as veciñas da Coruña decidimos como investir 3 millóns de euros do orzamento municipal. Nas edicións anteriores, a cidadanía propuxo e escolleu actuacións que xa podemos desfrutar na nosa cidade ou que están a ser deseñadas, tales como sendas peonís e ampliación de beirarrúas, parques biosaudables e parques infantís, plantacións de árbores e máis zonas verdes, hortas urbanas, melloras na iluminación pública, sinalización do patrimonio histórico e arquitectónico, carrís bici e aparcadoiros para bicicletas. Por cuarto ano consecutivo, volves ter a oportunidade de propoñer todas as ideas de investimentos que penses que precisa a cidade e os de distritos que a compoñen. As que máis apoios reciban pasarán á fase de votación final e as máis votadas incorporaranse no proxecto de orzamentos municipais de 2020. Infórmate nas bibliotecas e nos centros cívicos municipais, no Centro Municipal de Información Xuvenil e na Federación de Asociacións Veciñais. Participa propoñendo, apoiando ou votando en aportaaberta.coruna.es. E para calquera consulta, chama ao teléfono de atención cidadá 010. Non o dubides, ti decides como mellorar o teu barrio e a túa cidade. Orzamentos participativos 2019. Facendo a Coruña que queremos.